Bon, pois este inicio de ano non foi moito bon para min. Esperaba estar xa recuperado moito antes. Tiñame dito que a miña recuperación eran de 3 a 4 meses, ao final foron 6, porque complicouse. Más pronto agora xa estive a negociar a miña estancia no Brasil. Vou comezar a época do Arena Cross, que como Supercross. E pronto acho que vou estar recuperado 100% pa agosto, pa dar certo e poder optar o título do Arena lá. En cuanto a miña equipa, pois é unha equipa nova, con moita vontade de mellorar, con moitos bons patrocinios, e acho que é unha aposta boa de cara ao futuro e de abrir unha nova época na miña carreira desportiva. Quero agradecer a todo o mundo que confiou en min cá e en todo a Fos Sport tamén por este pouco tempo para poder explicar. E nada, mandar un cumprimento moito forte para ser lesionados que continúan aí día a día a lutar, Hugo Santos, Enrique Benda, moitos máis que estou a esquecer, mas un cumprimento moito forte para todos eles.